futuro, cando todo arrefirie e pase o tempo, todo se esquecerá. Hoxe debín morrer un pouco máis que de costume. A noite foi longa, pesadamente longa. Non dormín. Como todo vivente, xa un xisco máis mocido. Boas tardes. Boas tardes a todas e a todos. Hoxe vamos a facer un pequeniño acto polo día 25 de novembro, que, como sabedes, é o Día Internacional contra a Violencia contra a Muller. Foi o domingo, non se pudo facer, e faise hoxe. Este ano, no que vai de ano, van 53 mulleres mortas, 5 nenas, 2 nenos e 2 homes. Pero non son só estas as vidas que nos preocupan. Preocupannos as lesionadas, as denigradas, as vejadas, as adolescentes que sufren algún tipo de violencia sin ni siquiera saber que se trata de violencia machista. O sistema patriarcal tan asentado na nosa sociedade propiciou o fomento de estereotipos en canto ás relacións afectivas entre homes e mulleres, que nos levan a naturalizar comportamentos machistas que nunca deberían ser aceptados, como son o control nas relacións, vixiar a roupa que se pon unha muller, cuestionar a súa dignidade cando exerce a súa liberdade sexual. As mortes, as lesións e outras tantas manifestacións de violencia física son só a punta do iceberg. Pero, desde logo, non cabe duda de que hai que mudar moitas cousas. Hai que mudar leyes, a justicia e xueces. A violencia contra a muller practícase de moi diversas formas. A ablación genital, bodas concertadas con menores, trata de mulleres, prostitución, abusos sexuais, discriminación salarial, etc. Todas, cada unha delas, tremendas. Non é dado revertir un proceso que leva séculos entre nós, pero sin duda a prioridade debe ser a prevención a través de educación nas escolas e nas casas. Temos que educar as nosas fillas e fillos por igual. A arma máis potente para mudar unha sociedade é a educación. Todos e todas temos que ser feministas. Ser feminista non é o contrario do machismo. Feminista simplemente é unha cosa moi simple, que unha muller ten que ter os mesmos dereitos que un home. É unha cousa que está clarísima que ten que ser así. É o único que promove o feminismo. O machismo, en cambio, é todo o contrario. O machismo é a prepotencia do home sometendo a muller. Por tanto, todas e todos temos que ser feministas para que isto se acabe en pouco tempo. Isto só sea 78 anos, Leire, 21 anos, Ana Belén, 50 anos, Estela, 35 anos, Ivanka, 60 anos, Natalia, 38 anos, María Dolores, 68 anos, Eva, 35 anos, Yesia, 29 anos, Joester, 32 anos, unha muller da cal non sabemos o seu nome, 71 anos, Sara María, 41 anos, Nuria, 39 anos, Martina, 3 anos, Nerea, 6 anos, Maguet, 25 anos, María Manuela, 44 anos, Eloi, 6 anos, Ana María, 48 anos, Aicha, 30 anos, Asier, 29 anos, María José, 67 anos, Fátima, 86 anos, Yolanda, 50 anos, María, 33 anos, Sacramento, 36 anos, Rocaya, 42 anos. Esperemos que esta a última muller asesinada fará nada máis. Gracias.
que fui mariposa de mis flores, hoy siento la nostalgia de tus brazos, de aquellos mis ojazos, de aquellos mis amores. Nunca de las lágrimas me hablaron, más te quiero la calma y el sosiego. Perdona mi garganta, te lo ruego, perdona la también que te ofrece el corazón. Hay ausencias que triunfan y la nuestra triunfó, amémonos ahora con la paz, la paz que nos tiempo en el azul. Y cuando yo me muera, ni yo ni llanto, ni luto, ni nada más. Ay, junto a mi cruz, tan solo quiero amar, solo tu corazón. Si recuerdas mi amor, una lágrima llévame por última vez, y en silencio dirás una plegaria, y por Dios, olvídame después. Las cosas van se alegrando, por donde un carro pasa, carreta me va pagando, tráeme a colleita para casa, y no cantarás a ninguém, por eso me carro canta se me hizo también, que a señalade me espanta, no cantarás a ninguém, por eso me carro canta se me hizo también, que a señalade me espanta, no cantarás a